Portemarín, como todos os pueblos, como todos os pueblos do entorno de Galicia, foi antes de que fora ayuntamento, foi unha jurisdicción. Que cando se empeza a despertar un pouquiño os siglos da razón e das luces do 1800, 1900, non? Resurge a idea de que a organización territorial xa non podía continuar así. E creouse o Concello de Portemarín, o Concello de San Pedro de Portemarín, que estaba pegado a Portemarín, separado polo río Miño e unido pola Ponte Romana. Por unha parte estaba San Pedro e por outra parte estaba San Juan. O Ayuntamiento de Portemarín non coincidía en nada co que é hoxe, porque tiña esa parroquia, tiña unha parroquia de Taboada que se chama Meixón Frío, tiña 7 ou 8 parroquias no Concello do Páramo, e tiña outras poucas parroquias no Concello de Guntín e por aí. E no 1840 é cando aparecen formados, constituídos definitivamente os concellos en Galicia.